Boa tarde a todas e a todos. Boa tarde, conselleiro. Eu, despois de escoitar o conselleiro, despois de repasar as informacións que a Xunta daba no verano de 2010 sobre o que ia supoñer o novo concurso eólico, e sabendo que estamos diante dun goberno serio e solvente, honrado e eficiente, que, como a ninguén anticipou os efectos da crise, podemos asegurar que somos os campións da enerxía eólica e estamos recollendo réditos do investimento en I+D+I que o noso preclaro presidente Feijóo soubo impoñer ás empresas adxudicatarias do concurso. E a cousa non era nada doada para Núñez Feijóo. Un ano antes, en agosto de 2009, o amado líder, e non me refiro ao meu alcalde, señor Caballero, sino ao amado líder do Partido Popular, que nos coida e goberna, tivo que anular a chafallada que fixera o bipartito para, según palabras do propio Feijóo, impedir a participación pública nos parques eólicos. Todo o público é a principal preocupación do noso presidente, e a participación pública nos parques eólicos, como todas e todos sabemos, era a maior barbaridade da maldita tardanza do bipartito. E a transparencia foi total. O 5 de agosto de 2009 tiveron que sair en rolda de prensa e explicaron que a decisión de revogar o concurso polo que se adxudicaron provisionalmente 2.300 megavatios tomouse porque, según informes xurídicos, o proceso presentaba tachas graves de legalidade. Por elo, apuntou o entón conselleiro de Economía e Industria, sería unha grave irregularidade manter o proceso anterior ante o que o goberno galego trata de otorgar seguridade xurídica á adxudicación de megavatios. Gracias a clarividencia, valentía, rigor e eficiencia de Núñez Feijóo e o seu goberno, en só un ano, en agosto de 2010, xa estaba todo disposto para facer do concurso eólico o piar do desenvolvemento de Galiza e arranxarnos o futuro a todas e todos. No emprego, fronte aos 2.000 empregos que creaba a chafallada do concurso eólico do bipartito, a Xunta de Feijóo pudo anunciarnos 12.000 empregos no eólico, 5.635 en agricultura, gandería e pesca, 5.383 en servizos, 4.180 en outras industrias, 2.475 na construción e 1.580 en I+D+I. En innovación, fronte ás trapalladas do bipartito con Ortega, Gadis, Feiraco e outras corporativas, parques singulares, as propostas innovadoras do Plan 2010 prima as iniciativas relacionadas coa enerxía con 7.428 millóns de inversións, producións de regeneradores, plantas de biogás, biomasa, biocombustible, electroliñeiras, fábricas de compoñentes. Os plans asociados ao Plan Eólico de 2010 promoven actividades industriais como a reciclase, descontaminación industrial, fabricación de LEDs ou melloras nos procesos do motor, textil e TIC. Tamén hai plans asociados vencellados aos servicios mellorando o medio, construindo depuradoras ou ampliando parques empresariais. E mesmo no sector primario desenvolvendo rural e forestal e na construcción obtendo incluso vivenda de protección oficial a cambio de megavatios. Todo isto debemos a Feijóo, que ademais librou a Galiza do desastroso intervencionismo público e fronte ao 14,5% de participación da Xunta nos parques eólicos, deixou a iniciativa privada que se producise libremente para permitir que os mercados fagan o que mellor saben facer, que é garantir a prosperidade e resolver os problemas da xente do común. Clarividencia, valentía e rigor son as grandes virtudes de Feijóo que fixeron posible a milagre, sen esquecer a honradez e limpeza que exixe a calquera que queira chegarse a él e a exemplaridade que irradia a toda a administración autonómica e ao conxunto da sociedade. Gracias ao Partido Popular e ao goberno valente, capaz, eficiente e honrado, somos os campións da enerxía eólica. Estamos recollendo réditos en I+D+I. Estou por apostar que a pila eléctrica que acaba de presentarse nos Estados Unidos, a Tesla Powerwall, que sei que vai permitir cortar os cabos do suministro eléctrico e romper co oligopolio, é unha consecuencia do empeño e o compromiso de Núñez Feijóo co I+D+I. Debería chamarse pila Núñez Feijóo, pero xa sei que a modestia proverbial do noso presidente vai manter en secreto por moito tempo. Aínda que a maldade do bipartito se aproveite da modestia do noso presidente e do seu goberno, estou segura que a Xunta vai dar unha segunda quenda, na segunda quenda, respostas ás insidiosas preguntas da interpelación sen chantarlles nos fuciños os logros do Plan Eólico 2010. Que fermoso sería que as cousas fosen como nos la conta a propaganda do Partido Popular. Sería bo para todo e non só para os hooligans, como por exemplo o señor Tellado, que hoxe nos deu unha auténtica lección de hooligans. Pero non.
nin postos de traballo, nin legalidade, nin imais de maldí, nin farrapos de gaita. Propaganda, propaganda e propaganda e sumisión a gras natural. As tachas graves de legalidade e a grave inseguridade xurídica do concurso eólico do bipartito eran unha mentira. Non o digo eu, dixeron os tribunais. Fronte a compromisos de proxectos complementarios asegurados polos adxudicatarios do concurso eólico con avais, agora temos xustificacións de inversións feitas por gas natural ao xeito de certificación de transformadores vellos coma novos. Xa saben de que falo. Fronte ao 14,5% de participación da Xunta na produción eólica, agora todo para o beneficio privado. Fronte ao reparto entre un número alto de promotores, incluindo as formas de economía social, como as cooperativas, agora todo para gas natural por medio de Fenosa Wind. Todo o demais é propaganda, propaganda e propaganda. O resultado é outro ben distinto do prometido, a todo bombo para agochar a cacicada de anular o concurso eólico do bipartito. O sector eólico galego ocupaba unha posición de privilexio no Estado, referencia en enerxía xerada e potencia instalada. O sector eólico galego foi quen máis aportou ao sistema eléctrico de 2006 a 2010, segundo os dados da rede eléctrica. Só Castilla-La Mancha, con máis potencia instalada, podía competir entón co vento galego. Pasado tempo, o sector eólico galego estancouse, mentras Castela e León e Andalucía experimentaron un crecemento sin precedentes. As navalladas do goberno amigo de Madrid coa eliminación das primas renovables en 2012 non fixeron máis que aumentar a parálisis do sector eólico na Galiza. Pero máis o ministro Soria e a súa reforma para favorecer a estafa do déficit tarifario, do que xa se ten falado moito aquí, existe unha enorme diferencia entre a evolución do sector eólico na Galiza e nas outras comunidades. A diferenza marca a parálisis do concurso eólico posto en marcha polo goberno de Núñez Feijóo, nada máis chegar a Xunta. Un concurso eólico de 2010 que, ao igual que as políticas do goberno español, vai contra os empresarios galegos e está feito a medida dos intereses do oligopolio eléctrico, en especial os intereses de gas natural Fenosa. O resultado foi que a actuación da Xunta unida dos ministerios do señor Soria paralizaron o sector eólico en Galiza. Golpe a golpe, dende a anulación do concurso do bipartito, a suspensión das primas ás renovables, frearon o seu desenvolvemento. Todo responde ao mesmo, ao seu xeito de facer que vostedes chaman ilexítimamente política. Porque a política é unha actividade moi nobre, que nada ten que ver co negocio en que vostedes a converten. Xa yo dixen máis dunha vez, vostedes non fan política, vostedes fan negocios. Negocios para si mesmos. Negocios para poder utilizar as portas xiratorias. Negocios para o Partido Popular. Negocios para os testaferros dos seus amigos. Negocios para os oligopolios e negocios para as grandes empresas. Negocios para todos, menos para os galegos e para as galegas. Negocios que nunca son limpos. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Independentemente de outras cuestións...